Buenas tardes y bienvenidos a todos los participantes a la conferencia que se impartirá hoy por el profesor Jorge Mira dentro del primer ciclo Aida Fernández Ríos, fruto del convenio que se ha establecido entre la Diputación de Pontevedra y la Real Academia Galega de Ciencias. La temática de hoy, como sabéis, trata sobre el cambio estacional de hora y fuso horario de España. Es una temática muy apropiada, ya que este fin de semana tendrá lugar el cambio de hora, es decir, a las 3 de la madrugada del sábado, serán las dos. Bueno, eh, como es este, esta, este ciclo es fruto de, como acabo de decir, del convenio con la Diputación, contamos con la asistencia de Ana María Mejías, diputada de Nuevas Tecnologías y Desenvolvimiento Empresarial, que va a decir unas palabras y le, así que le doy paso a ella. Muchísimas gracias, Alicia. Buenas tardes a todas y a todos. La verdad es que es un placer para mí estar aquí presente compartiendo esta sesión. Con, eh, con todos los participantes en, en, este, en esta nueva eh, entrega y, y del ciclo de conferencias Aida Fernández Ríos. Bueno, pues este ciclo de conferencias la verdad es que tiene un objetivo eh, muy, muy interesante, que es acercar a la sociedad eh, lo que es la ciencia. Y, y sobre todo también divulgar lo que es la labor científica que se lleva a cabo en nuestra comunidad, que es una labor, la verdad, a veces desconocida. Solo los que estamos un poco en el ámbito universitario conocemos un poco eh, qué, qué es lo que son eh, los trabajos, los avances, pero acercarla a la sociedad es muy importante. Además, también para promover pues, eh, y estimular las vocaciones del, del futuro. Desde la Diputación creemos que bueno que estamos en un momento crucial porque vivimos en una sociedad de, de la sociedad de la información, la sociedad conectada y, y por lo tanto el conocimiento está a nuestro alcance. Solo que tenemos es que abrir los ojos y, y, los, eh, y la escucha para, para estar atentos a, a todo lo que sucede en la realidad, a todos los avances y a todos los descubrimientos, porque además van a condicionar nuestra, nuestra vida futura y el desarrollo de nuestra sociedad. Eh, tristemente la pandemia del COVID eh, nos ha hecho que prestáramos quizá atención ahora al mundo científico porque justamente eh, lo vemos como un entorno fiable para dar explicaciones a, a, a bueno, pues esta realidad que nos preocupa y que, y que a todos nos, nos, eh, nos tiene unidos en, en un sentir de, de cómo salimos de esta y, y con esa confianza de, de la ciencia. ¿no? Entonces yo creo que hay que aprovechar este, este acercamiento de este momento para, para seguir avanzando en esta cultura de la ciencia y también, por supuesto, visibilizar el papel de las, de las mujeres científicas. ¿eh? Ya tenemos el nombre de, de nuestro ciclo, pues, un nombre eh, femenino, pues eh, también poner en valor que el colectivo científico pues, está compuesto por un nutrido grupo de de profesionales, tanto hombres como, como mujeres de nuestro ámbito científico. Así que nada más. Espero que, que sigamos aprendiendo, avanzando en el conocimiento, disfrutando, porque yo creo que el aprender y el conocer es, es siempre un momento también de disfrute y, y nada más. Eh, encantada de verdad de, de compartir eh, esta, esta sesión y, y espero que todos los participantes también disfruten de la misma. Gracias. Muchas gracias, Ana. Bueno, y antes de dar la palabra a, a Jorge, me gustaría dar unas pinceladas sobre su extenso currículum vitae. Bueno, el profesor Jorge Miras, catedrático de electromagnetismo del Departamento de Física Aplicada en la Universidad de Santiago de Compostela, y compagina su labor académica e investigadora con una intensa actividad divulgativa en los medios de comunicación, incluyendo radio, televisión, prensa, por lo que es ampliamente reconocido por su dedicación a la popularización de la ciencia es director del programa Conciencia de la Universidad de Santiago, en el que ha participado diversos premios Nobel y fundador del primer nodo español de la red internacional Nesnight. Como investigador ha publicado más de un centenar de artículos en las más importantes revistas científicas, tanto españolas como internacionales, en ámbitos totalmente diversos que van desde el magnetismo, la modelización matemática de sistemas sociales, estudio de la dinámica de competición de lenguas, mejora de técnicas de imagen médico y en, los últimos, en este último año pues también está implicado en investigaciones y proyectos relacionados con la pandemia. Su intensa labor como investigador y divulgador se le ha reconocido en la, con diferentes premios, tanto a nivel gallego, nacional e internacional, y me gustaría destacar que este año ha sido galardonado con el Premio de Divulgación Científica de la Real Academia Galega de Ciencias en su primera edición. Por último, y en relación con el tema de la conferencia, tengo que decir que en el 2000... 18 el Gobierno de España lo nombró miembro de la Comisión de Expertos para la Reforma de la Hora Oficial. Bueno, yo creo que con esto pues ya hice así un resumen muy, muy pequeñito de, ya digo, como es, muy, es tan extenso su currículum, que me llevaría aquí, yo creo que toda la hora. Eh, antes de, de darle la palabra Jorge, simplemente recordar a los participantes que eh, pueden ir formulando, cuando lo deseen, sus preguntas en el apartado que, aparecerá, que aparece en la parte inferior de la pantalla, de preguntas y respuestas. E, ao final da conferencia, eu se la seguiré trasladando a Jorge para que conteste. Sin más, eh, te deixo, Jorge, que comiences cuando quieras. Moitas grazas, profesora Esteves Toranzo. Eh, Saúdo tamén a señora deputada o señor presidente da Real Academia Galega de Ciencias, as persoas que nos escoitan. Tambén un saludo a las personas que nos están escuchando desde fuera de Galicia. Eh, diante de nada, eh, quero darlle as grazas tanto á Deputación de Pontevedra como á Real Academia Galega de Ciencias por darme esta sanela, esta oportunidade para transmitir eh, algo que é bastante importante eh, porque todo o mundo, eh, queira ou non, eh, vai se ver vinculado ao cambio estacional de hora que imos ter nesta fin de semana. É dicir, non é un tema no cal calquera cidadán poida decir que non lle afecta, non? A todo o mundo lle vai afectar. E desgraciadamente hai certos conceptos que están flotando no ambiente para entender esta cuestión que ás veces non se comprenden ben e iso é o que procurarei facer hoxe. Eh, vou compartir esa pantalla para que vexan a miña presentación. Eh, a ver. Comparto pantalla. Vou poñer a presentación a funcionar. Eh, están vendo agora mesmo a pantalla? Creo que sí. Sí, está, eh, bien, está perfecto. bien. Perfecto, ben. Bueno, pois este é o título, non? Eh, dos, un tema fundamental que é o cambio estacional de hora que imos ter este, este fin de semana. E tamén vinculado a este tema está un debate, un certo debate sobre uh, o fuso horario eh, que está marcado oficialmente en España. Os usos horarios, vou empezar por aí, son puntos de referencia para medir as cousas. Cando o ser humano quere eh medir algo, necesita unha escala de medida, e necesita un punto de referencia para esa medida. Esa é a primeira cuestión esencial. Eu podo escoller calquera punto de referencia e calquera escala. O obxecto que eu quero medir vai seguir sendo o mesmo mida na escala que mida. O exemplo máis fácil, segundo a miña experiencia pedagóxica nestes anos que levo co asunto horario, é falar da temperatura. Aquí teñen unha, unha ola fervendo, con agua fervendo, que para nós que vivimos pois, eh, neste país, medimos con 100 graus vale? a unha presión normal, non? pero hai outras escalas para medilo. Hai escalas como a Kelvin ou a Fahrenheit que se usa en moitos países do eido anglosaxón. E cando medimos un británico ou un, un yanqui diranos que a auga ferve a 212 graus. E nós diremos, non, non, ferve a 100 Pois o mesmo ocorre co, co fuso horario. O fuso horario ten unhas escalas, unha escala de medida, que é a escala en horas, e iso igual para todos, pero ten unha orixe do, do sistema de medida que é distinta. Eh, e cada país pode elixir o seu, ainda que normalmente usase como referencia certa referencia xeográfica que comentarei despois. Pero dá igual a escala na que un mida, porque un vai a medir o mesmo. E aquí ven a segunda parte. Dicen que o primeiro é ter unha escala e unha referencia, pero aquí o segundo é que a sociedade asuma esa escala. O sea, é importantísimo ter a escala, pero tamén ser conscientes de que unha vez que a poboación asumiu esa escala e a integrou no seu imaginario colectivo, un non pode andar xogando coa escala. E tampouco pode andarse comparando con escalas dicindo que a temper a temperatura miña está ben e a dos outros está mal, sería como se un británico nos dixese que mira que os españóis están desfasados en temperatura porque porque teñen temperatura máis baixa. Vale? Entón non está máis quente ou máis frío isto porque o en Fahrenheit ou midan Celsius. É o mesmo dicir de 212 Fahrenheit que 100 Celsius. Teño que dicir o número e teño que dicir a escala. E sobre todo, teño que usar a escala en cada sitio a escala que esa poboación ten asumida. Porque un un unha persoa de Washington non di que teño cando ten o neno ten febre di que ten o neno 100 grados Fahrenheit. No, di que ten 100 graus, porque o Fahrenheit xa vai implícito, porque se se asume que esa escala está marcada nese país pero porque está na súa cabeza o número 100, esa se olvidou da escala. A escala xa para ele non é relevante e pasa a decir solamente o número. E hai que ter cuidado porque ese número, se lle cambiamos a escala, ese número cambiaría. E sería cando teríamos a lea. Por que lles digo isto? Porque o problema que hai en España dende hai un tempo, e tamén en caso de Galicia, é pois, dicir que España está fora do seu fuso correcto. Hai xente que di que hai fuso correcto, que hai fuso incorrecto, e hai xente que di que España está co seu fuso mal e que España ten un desfase e que é un problema gravísimo porque está acabando con a saúde. Entón, isto é o primeiro que vou abordar. E vou ver se España ten algún tipo de problema co seu fuso comparado con outros países. E vou ver se España ten algún problema co seu fuso a ver se estamos desfasados con respecto ao sol, a saber se temos algún problema de, de circadiano. E vou non facer analizando pois, tres países que veñen moi acaídos. Por exemplo, eh, España que está en UTC máis un bueno, a todo isto unha cuestión nominal Alguna xente usa GMT, que sería Greenwich Meridian Time, o sea, eh, Greenwich Mean Time, o tempo medio de Greenwich. Esa é unha denominación obsoleta. A denominación correcta é tempo universal coordinado. Eh, cun dirá que isto non é o acrónimo en inglés de tempo universal coordinado, pero é que houve unha lea entre franceses e ingleses que lle querían poñer cada un o seu acrónimo no seu orde de nome e adxetivos e ao final pois, pactaron ter esta cousa que nin é nin francesa nin británica. Detalles da historia. Non? Tamén falarei do caso portugués que ten como fuso de base UTC máis 0, non? ainda que estamos paralelos galegos e portugueses, isto non é ningún problema, como comentarei despois, e poñerei un caso que é de Italia, que está no, fuso, no UTC máis un, e incluso está no fuso xeográfico UTC máis Ben, eh, dice que os galegos estamos descolocados, que vivimos moi tarde, eh, bueno, eu sempre digo, neste caso, que pois, pues, o que temos que facer é ver, por exemplo, cando nos empezan se empezan as nosas referencias. Se poñemos o telexornal da Tio Vega ou da noite, ou o telediario 2 de televisión española, empeza as 21 horas. E se empezamos 21 horas, algún pode decir que imos máis tarde que os portugueses, porque o telexornal da RTP, empeza ás 20 horas. Pero eu que lle digo a esa xente, é que o que ten que facer é cando empeza o telediario eh, o telexornal ás 21 horas, que chame a un amigo de Oporto e que lle poña o amigo do Oporto o seu teléfono ao carón do televisor e o galego verá que a esa hora, que son as 20 portuguesas, está soando a entrediña do telexornal da RTP. As 20 de Portugal, as 20 horas de Portugal non son antes que a 21 unha de España. Isto pode parecer unha estupidez, pero verán vostedes como isto, a xente, ao final, olvida a veces, vale? Son o mesmo momento. O que pasa é que lle ponemos un nome distinto. Isto é como da temperatura de antes. É como se lle chamamos a temperatura Fahrenheit, que serían 212 graus, ou 100 grados Celsius en outro sitio. É distinta escala, pero é o mesmo momento eh, a veces a mí a xente entrame con dime, oye, pero ti que tanto andas que, que Galicia e Portugal teñen un fuso distinto que pasa no medio da ponte? a ver, aclárateme, dime que pasa no medio da ponte porque, jolín, a ver, eh, aquí hai algo que non encaixa é dicir, unha medio da ponte de tui que son, cando son as 22 en España que son as 21 ou as 22 aclárate, pois pues a resposta é moi obvia cando estou no medio da ponte de, de tui eu mido un 82, un 83 eu que mido un 83 ou mido 6 pés. Se teño un pouco de febre, que teño 37,8 graus de febre ou 100 graus Fahrenheit. E se polo meu reloxo de galego son as 22, no medio da punta que son as 21 ou as 22. Pois son as dúas causas. Porque se queres entrar nese debate, tens que decirme o teu número na túa escala e a escala que estás utilizando. Entón, se queremos ser corretos, pois direite, son as 22 UTC máis 1 e son as 21 UTC máis 0. Serán, terei 100 graus Fahrenheit na escala Fahrenheit e 37 na Celsius. E mido 1,83 na, na escala métrica decimal ou 6 pés na escala británica. Pero isto tanto na ponte, como en Lisboa, como en Compostela. É dicir, eu, que me preguntan que hora é, pois dime que escala queres que te que diga, e digo o número nesa escala. Pero non ten sentido preguntar, dime a hora única, o número único que hai no medio da ponte de Toi. Non hai unha, unha hora única, nin hai unha temperatura única, nin hai unha nositude única. Será o número que lle corresponda na súa escala coa súa, coa súa orixe de coordenadas correspondente. Claro, vou rizar máis o rizo. Xa non vou comparar Portugal e España, vou comparar España e Italia. España e Italia están separadas por un fuso xeográfico. Un fuso xeográfico é unha França da bola da terra, que ten 15 graos de longitude. Eh, digamos, é eh, o que tarda o sol en pasar, non? unha hora. É dicir, ademais, Roma e Madrid están casi clavados nesa distancia. Isto quer dicir que o sol pasa unha hora antes por riba de Roma que por riba de Madrid. E agora collamos de novo o telediario da Española, un matrileño, que o pon as 21 horas. E agora vai a compara coa programación televisiva da Italia e ve que en Italia teñen unha hora menos ainda que teñen o mesmo fuso para medir as horas canós, a mesma escala coa mesma orixe, ve que teñen unha hora antes canós. Entón dirán, ah, pois os españóis ximos mal. Pero é que non, porque o telejornale empeza unha hora antes, ás 20 horas, porque o sol pasa unha hora antes por Roma que por España, que por Madrid. Entón non hai ningún problema, porque non hai ningún desfase solar. Ningún, ningún madrileño está facendo mal, o romano está facendo mal cada un está tendo o seu telediario a hora que é a razoable pros dous. E isto afecta a toda a programación. Despois xa comentarei as curvas de prime time. Isto é o programa Masterchef, que é un programa que, é, que inicia o famoso prime time, e aquí vemos que empeza as 22.05 horas, que é unha hora pois, normal, que para unha xente a moi tarde, ui, as 22.05, que mal vamos os españóis, que mal vai isto, estamos votados a perder, fixadevos nos italianos que empezan, teñen a televisión unha hora antes. Pois vamos a ver a que hora empeza Masterchef en Italia. Masterchef en Italia empeza ás 21:15. Aí dirán, ves como os italianos van antes que nós, se van antes para cama que nós, pero é que non. Porque lembremos que por Roma pasa o sol unha hora antes e a posición do sol en riba de Roma, bueno, 21:15 é a mesma que tería en Madrid ás se sorprendido, non? ou a Lúa, ou a referencia que queramos astronómica. De feito, desde o punto de vista solar e da, da, rotación do planeta Terra, incluso sería un pouco máis tarde o prime time italiano que o prime time español. Este tipo de cuestións, que lles debullo aquí con exemplos, están xa moi estudadas con a enquisa que é a enquisa de European eh, eh, Harmonized European Time Use Survey, o sea, eh, enquisa armonizada de uso de tempo europeo, que se fixo cun proxeto europeo moi ambicioso, a través dos institutos de estatística nacionais dos diferentes países, e o que representan é a fracción de poboación, a fracción deste eixo, a fracción de poboación, que fai as cousas en cada hora, en cada hora. Entón aquí está se representando o ritmo no que xantan, no que almorzan, comen e cean os españois e os italianos con respecto á mesma referencia solar como lles dicen, como lles dicen en Madrid e en Roma, entre Madrid e Roma hai un fuso xeográfico exacto. Co Calisto isto é unha decalase dunha hora que está aquí o sol posto no que correspondería ao mediodía dun día estándar. E como poden ver, a curviña española e a curviña italiana pasan unha claramente por riba da outra. Cando vin esta gráfica, que é cortesía do profesor José María Martín Olalla da Universidade de Sevilla, que é unha auténtica referencia En España, neste tipo de estatísticas e de análises sobre o comportamento horario de grandes poboacións, eh, el foi quen pois, plasmou eh eses datos, eses metadatos dunha maneira moito máis eh eh agradecida de ver, como poden ver nesta figura. Pois cando vi esta figura, eu quedei espantado porque nunca pensei que a sincronía fose tal, ¿vale? É que como digo sempre, ningunha sociedade é estúpida. Todas as sociedades que non son estúpidas aprenderon por prova erro a saber ubicar cando teñen que facer as cousas con respecto ao sol. É dicir, os galegos non somos parvos, os españóis non son parvos, os italianos non son parvos, ninguén é parvo, porque fui acostumbrándose por prova, por prova erro, ao longo de moitas eracións, a saber onde estaban as cousas. Este de correr, este de correr das incidencias, non? aquí ven que nesta marca pois, está concentrado o desayuno, aquí o almorzo, vale? funciona para todo. Antes comentáballes sobre a televisión. Esta é a curva de Prime Time, eh? A curva de Prime Time global de Italia e de España. Eh, a, a estatística ademais é moi, moi robusta porque son algo así como 30 e pico mil, eh, para caso de España, e Italia a mellora un pouco máis, vale? E ben, como o consumo televisivo ten un pico, pero é que dunha maneira tan asombrosamente parecida que realmente é moi moi impresionante cando un ve por primeira vez esta curva. E ve que os españoles non ven a televisión de maneira demasiado tardía, nin os italianos ven a televisión de maneira demasiado tardía. Aí, eso sí, tendencias xeracionais que o millor os adolescentes dos anos 60 eran distintos que os adolescentes galegos dos, do, do, 2020. Pero eso é unha, unha, unha variación sociolóxica que ocorre a un neno de Xénova como a un neno da Veiga. Esas, esas tendencias que pode ser, porque agora, pois, pues, ao mellor navegan máis en internet ou ven máis Youtube ou teñen outro tipo de cousas, que ao mellor nos anos 40 pois, pues, un neno non tiña televisión, e ia antes pa cama. Pero eses movimentos sociolóxicos son globais do planeta. O que estou dicindo é que o comportamento promedio dun italiano e dun galego e dun español non son distintos. E os avances sociais que houber, que os hai, e o mellor muda a curva televisiva, pois porque ocurran dinámicas sociais diferentes, unha da parte da miña investigación, como dixo a profesora Estevez, dedícase a análise de dinámicas de poboación, esas dinámicas mudan, pero mudan colectivamente. E, dende logo, non están vinculadas nin son eh, originarias en modo algún pola referencia horaria que marquemos. Aquí tamén teñen outra, para curva de sono, de soño e cuidados eh, de sono e cuidados persoais, persoais, non? ducharse, lavarse. E aquí ven novamente que funciona perfectamente. E aquí quero incidir eh, nunha cuestión moi, moi importante porque hai certos grupos de presión eh, a Asociación para a Racionalización de los Horarios Españoles que ten soltado cousas que son falsas como que, por exemplo, que os españóis dormen unha hora menos que o resto dos europeos e o que é peor diz que dormen menos por mor do seu fuso horario o cal é absolutamente falso As enquisas son perfectamente claras Estas enquisas existen para todos os países e vexe que non hai ningún problema. Despois hai que tamén ter cuidado coas homologacións, porque por latitude cambia moito chollo. Un sueco eh, en inverno ponse yo solas dúas e media da tarde. ¿vale? E un galego ponse xa seis. Entón as comparacións tamén hai que ter con cuidado. Pero polo que poden ver, neste caso de Italia e España, que son países que están coa mesma latitude, teñen a mesma amplitude solar, pois pues ven que dormimos o mesmo. Claro, isto, eh, cando eu vou as, as reunións, eh, aparecen xente que che entra por diferentes medios, Poponenche pues este mapa, non? E dinche, mira, que eh, los españoles estamos fatalmente colocados, tenemos un problema, e los gallegos ya non digáis. Los gallegos estáis fatal. E eu digo, e, mira, pois pues eu son da Costa da Morte, eu son de Bayo, que está aquí na punta, Eh, como lle dicía este día a un xornalista da BBC que me entrevistou por morte deste mira para un galego da Costa da Morte, casi toda a Irlanda nos queda pa dereita e de feito, non no fuso xográfico so xa non é que estemos no fuso UTC mais un que sería este, senón que os galegos atlánticos, case a maioría dos galegos e case todos os portugueses, estamos no UTC-1. Co calça estaríamos, pero requete jorobados, porque agora mesmo estamos en UTC-2 co horario de verán, estaríamos como tres horas fora do noso sitio, estaríamos xa, pero vamos, todos perdidos. Pero que pasa? O galego non somos parvos, e xantamos pois as 14.30, ou, ou incluso cando é o medio do verán, as 15 horas. Claro, un italiano pois xantará as 12, o saltará a unha, dependendo de se si está, dependendo se de si está arriba en Xénova ou se si está abaixo en Nápoles, vale? Pero loxicamente os galegos aprendemos que o noso punto de referencia do mediodía é en torno ás 14 horas por aí, e un italiano pois pues, verá que é como en torno ás 12 horas. E claro, el faino na súa marca horaria e nós facemos na nosa marca horaria. Os galegos non temos ningún problema de desfase porque un galego xante ás 14:30. Tería un problema de desfase o galego, se xantase ás 12.30. Claro, algún día, oi, pois pues, pues cambiamos o fuso. Cambiamos o fuso porque así temos un número coordinado. Pero que pasa se si cambiamos o fuso? Como xes dicen antes, xa poden adivinhar que cambiar o fuso é como cambiar a orixe da escala o que estamos medindo non cambia. Pero hai un problema, que a poboación ten asumida esa escala, que levamos 80 anos con esa escala. E vou dispoñer un exemplo claro da lea que se, que se montaría. Imaginen unha, unha persoa que sai de traballar ás 19 horas e que nese día, pois, escollamos un día no que se pon o sol, vale? Para ter unha marca perfectamente identificable. Pois, eh, veñenlle, veñenlle un destes vendedores de poce máis máxicas e dille que a súa vida está mal, que o seu horario está mal, e que vai ter un problema de saúde e que hai que arreglarlo con cambio de fuso. Bueno, pois, eh, convence a quen cesa, o goberno e entón facemos un cambio do fuso horario que ten España como referencia ao fuso británico portugués. Entón, que vai a pasar? Como cambiamos a nosa escala, cambian as nosas marcas. Entón, o momento que antes identificábamos co número 19 no horario oficial español, agora vai pasar de golpe a ser identificado como as 18 horas. E que ocorre? Esa persoa, o día seguinte, sai do traballo e vi, ui, que se me fixo de noite? A De feito, xa empezou a notar algo raro. Sabiu que as, as sabiu que unha hora antes xa se empezaba a xa se empezaba a poñer o sol. E iso, ostras, ainda me falta unha hora para sair. Como é que me está o sol? Que se me está poñendo o sol xa? E claro, sae de noite. E tú tipo di, protesta. Porque claro, o cambiarnos por fuso portugués, como tuñas miñas marcas, acabo de encontrar que de repente trasladaron a miña vida unha hora cara a noite de feito, este grupo que decía antes este grupo de presión, di que os españois vivimos moito de noite e eu digo, pois si desapañados se si pensades que os españois viven moito na noite e queredes arreglar o problema retrasando o fuso portugués británico imos de, imos, é decir, imos de cu porque empeoramos a situación porque claro se restamos unha hora, se antes salías de 19 horas, agora saías 18 horas claro cambian de horario de traballo, e dicir, el de protesta Entón, o que fixo? Di, pois eu quero que agora mediante o meu horario de traballo, vale? Cambiar o meu fuso horario e agora quero que a miña, a miña hora de saída como agora antes a miña hora de saída era as 19 horas, vale? As 19 horas agora saio e é de noite Entón, protesta, oi, jefe cambia o meu, meu horario porque eu teño que sair antes teño que sair unha hora antes Algún incluso vende que vai traballar unha hora menos pero que se sai unha hora antes tamén vai ter que entrar unha hora antes, eh? Entón o tipo di, bueno, pues perfecto, o jefe di, bueno, pues mira, vas a sair unha hora antes, pero tamén vas entrar unha hora antes. É o tipo todo contento, o día seguinte sai de traballar as 18 horas e observa que nese momento se está poñendo o sol como antes. E claro, o tipo di, ostra, é que fixen eu aquí con isto. Se estou igual que antes. Estou igual que antes, co 19, aquí, 19.00, e aquí co 18. É a mesma foto. Vou yo lo poñer nun cadro máis clariño, temos a situación do cidadán este que ás 19 horas sai do traballo ve poñer o sol ese día vale agora cambianlle o fuso horario británico co cal este punto que na nosa escala tiña o valor de 19 agora ten o valor de 18 pero claro, el como sai polo seu horario de reloxo laboral das 19 horas, o tipo está saindo unha hora, máis tarde está saindo de noite. É dicir, estamos creando un desfase solar real de unha hora na sociedade española. A sociedade española, como vimos antes, está perfectamente centrada coa súa vida solar, e se lle cambiamos o fuso, como a na mentalidade colectiva non cambiamos a nosa hora de relá, porque a nosa hora de traballo é a mesma, pois temos un, un desplazamento da, da vida do país unha hora cara a noite. Claro, cando arreglamos ese tema retrasando, ou adiantando a hora de do traballo as 18 horas, o tipo pois ve que sale, ah, salín unha hora antes, que ilusión, salo antes do traballo. Mentira. Como que salo antes do traballo? Si, no número si, porque che cambiaron a escala, pero sigue saindo no mesmo punto que antes. Claro, é que pasa? Hai xente que, eh, como dicen antes, pode parecer unha estupidez, pero hai xente que non o ten claro. E isto que lle poño aí, horarios hasta as 18 e uso de Portugal foi un eslogan dunha campaña electoral española de fai uns anos. Isto dixo sen campaña electoral. Ademais, un dirigente político moi importante. Isto é absurdo, porque, como acaban de ver, horarios hasta as 18 horas e fuso de Portugal, é o mesmo que horarios hasta as 19 horas con aso fuso horario tal. É dicir, é o mesmo que isto. Horarios de Portugal e sair unha hora antes, é o mesmo que o que temos agora. Están se cambiando un peso por cinco pesetas. Claro, cal é o problema? A parte desto, se si isto fuera isto si fuera así, non habría problema, porque vaia, mira. Eh, hasta podíamos entender, mira, pois pues podémonos asumir que queremos que estaticamente o número se sa máis bonito, que nos guste máis. Pois pues mira, eh, pactamos todos cambiarnos o fuso portugués-británico e eh, tamén todos os horarios españoles movémolos unha hora para atrás. E así queda todo igual que estaba, non se non se mellorou nin se piorou nada. Pero que pasa? Que como dicen antes, algo clave dunha escala é que a xente ten asimilada esa escala na súa cabeza e iso non se borra. Porque para un galego a súa hora de xantar típica o que xanto nos comedores universitarios é as 14, por exemplo. E cando estamos no inverno, o atardecer invernal ocorre as 18 horas. É dicir, temos 4 horas entre o punto de xantar e o punto de atardecer. E, de feito, este investigador que decía antes sevillano, José María Martín Olaya, que non sei se está conectado, estudou que en promedio os europeos cean unhas tres horas despois do atardecer invernal. Pero que pasa? Se si agora andamos xogando con pólvora, se si andamos xogando co fuso e nos cambiamos o fuso británico ou portugués, o atardecer vai estar ás cinco e a xente vai seguir co chip de que hai que comer ás 14 horas. E como a xente vai seguir co chip de comer ás 14 horas, vai ter agora a noite moito máis enriba, tres horas despois de comer, estará poñendo ponendo sol no inverno. Claro, a sociedade teria que estar agora arreándose contra un muro durante varios anos dunha penosa conversencia. O mellor, os primeiros que aprenderían isto serían as grandes empresas que se decatarían disto. Despois, pouco a pouco, irían cambiando algúns centros de ensino. Despois, o horario da piscina dos nenos. Despois, o horario dos cines. E iríamos conversando a base de darnos bofetóns contra a realidade e iríamos conversando o mellor si ou o mellor non, que despois comentarei tamén un exemplo, ata que aprenderíamos a base de bofetóns a saber que agora o número o novo número que nos corresponde son as 13. e todo este padecemento polo capricho de querer poñer aquí un 17. Porque estamos co mismo que antes, porque as 18 UTC é o mesmo que as 17 UTC máis 0. Sería como andar facendo o proceso de cambiar as temperaturas para que a xente, despois de moito tempo de andarse queimando, acabase aprendendo que unha temperatura de 100 graus é o mesmo que 212 graus de Fahrenheit. Claro, argumentarios eh, que teñen estas persoas que son apóstolos do Campos de Fusos é que che din que o sol é Greenwich e non é Alemania. Pois mira, eh, pois tampouco é así. Algo que tamén se pode eh, estudar, hai moitos papers, moitos artigos científicos sobre isto. Novamente o profesor Olaya, que me cedeu sentidamente esta foto, ten estudado perfectamente como é o comportamento eh, dos horarios europeos. Vemos como é o horario, como é a liña que separa o día da noite, no amencer invernal. É que se pode encontrar empíricamente que, basicamente, os horarios dunha sociedade que está fora dos trópicos ven establecida polo momento de máis crise de luz diaria. Ese momento de crise de luz diaria é no inverno, é cando menos luz temos, e, polo tanto, é cando máis optimizamos a nosa vida. Vale? Entón, aquí ven que a liña que vai separando, esta liña vai, vai amazando paralela por aquí, vai pasando a paralela, non? de xeito que a Mence, ao mesmo tempo, no eixe a Alemanha, a Francia, a España. Né? Berlín, Hamburgo, a Mence, máis ou menos, ao mesmo tempo que Madrid-Santander. Vale? Entón, o eixo o central europeo, o eixo central europeo, está sincronizado no seu amencer invernal. Né? A Mence, ao mesmo tempo, para moitos millóns de europeos. E por iso, o fuso central europeo é un fuso caído para todo este eixo Alemania, Francia, España. esta inclinación, por certo, ten que ver coa inclinación do planeta Terra que comentarei despois. Vale? A inclinación esta no inverno non vai co fuso de, co, co mirano de Greenwich, vale? porque iso somente ocorre no quinocio. Cando estamos no solsticio, a Terra está inclinada e a iluminación da Terra, porque a Terra é unha esfera, eh? a Terra non é un plano, pois ocorren este tipo de xogos de curvas que son a veces un pouco difíciles de ver. Isto vese ben nas aventuras que houbo en outros países que non fomos nosos primeiros. Bélsica que cambiouse, bueno, daquela, daquela era GMT mais dous, era a denominación antiga, a nova empezou nos anos 70. O Reino Unido fuso, fixo experimentos no goberno de Wilson de 68, 68, 71 para po poñerse no horario europeo, fracasou. Portugal, que comentarei despois, ten feito todo tipo de prácticas eh, ten claro perfectamente como ten que ser a súa regulamentación horaria, decir, non se pode andar xogando coa regulamentación horaria unha vez que unha sociedade ten establecido as súas marcas, vale? Outro argumento, un clásico, está un clásico, non? En, a, en España anoitece moi tarde. E, bueno, e, en Galicia xa non digamos, non? Claro, pois, eh, vamos a ver. Como son as horas de solpor en Europa ou un de xullo? En París as 22 horas. En Bruselas as 22 horas. Na Coruña, 22.17. Amsterdam, 22.10. En Madrid? Pois en Madrid atardece antes que en París, en Bruselas, en Ámsterdam. E dirá un, como pode ser isto? Pois pues pode ser, porque volve a correr isto. Esta é a mesma figura de antes, o que pasa é que teñen que cambiar as cores, e aquí tienen que poñer a cor escura, e aquí a cor amarela, aquí a cor clara. Porque a línea de atardecer, de sol por nobrán, é a mesma línea que temos no inverno pro amencer. E ven que está atardecendo ao mesmo tempo na, na cornisa atlántica europea. E vai atardecer igual de tarde en Fisterra co foso de Berlín, co foso de Londres, co foso de Filipinas e co fuso de Singapur. Porque vamos a atardecer máis tarde que ninguén, porque estamos na punta. E atardece ao mesmo tempo en toda a França Atlántica. Atlántica. E isto non é culpa do fuso horario, nin é culpa de ningún efeito histórico, nin é culpa de nada. Vale? Os, os galegos estamos ubicados perfectamente coas nosos quefaceres diarios con respecto ao sol, como dicen antes, temos a nosa escala perfectamente integrada e atardecemos cando nos teca atardecer, só faltaría que cambiara atardecer ou cambiara hora. Isto é o exemplo que eu ponía antes de, de, de Portugal, non? De, cando falamos de, de, como, de como son as cousas. Non? Portugal, isto xa entramos no, no apartado do cambio estacional de hora, non? porque agora, bueno, isto falei do fuso, agora vamos a falar do problema do cambio estacional de hora. O cambio estacional de hora é algo que se fai porque a Terra ten o seu eixo de rotación torcido. Despois enseñaré un dibuixo, es decir A Terra non ten sempre a mesma orientación con respecto ao Sol. Esa orientación muda e moito ademais ao longo do ano muda 47 graus cada seis meses. E isto crea, cando estamos fora da zona tropical, unha asimetría moi profunda na duración do día e tamén na cantidade de Sol que nos cae en riba da cabeza. Entón, moito se debate, vai estarse debatindo estes días, vai debater, que hai que eliminar o cambio estacional de hora, que é eso de cambiar a hora dos veces o ano, pero non dicías que non había que cambiar o fuso, porque ahora sí. Bueno, pois hai dous anos trouxen a invitei a Galicia a un, a un, acto, que a unha xornada que organizei no Consello da Cultura Galega ao profesor Ruiz Jorge Agostinho, que é o xefe da hora en Portugal, é o director do Observatorio Astronómico de Lisboa, é a persoa que fai os informes por seu goberno, de feito, sobre o cambio estacional de hora, xa fixo un informe, que o presidente o, o señor Costa o, primeiro ministro portugués António Costa xa asumiu como seu e Portugal négase a eliminar o cambio estacional de hora hai argumentos que darei despois pero que dio o profesor Agostinho é que Portugal fixo todo tipo de probas todo tipo de probas ao longo da súa historia en máis de 100 anos probou a cambiarse de fuso quitar o fuso, deixar o fuso quieto quitar o cambio estacional, E despois de moita sangue, de moito sangue colectivo, Portugal ten claro que ten que quedar como está. A referencia xa se puso, a sociedade ten asumida, o cambio estacional de hora é necesario para un país que está na latitude de Portugal e, por tanto, na latitude de España. E, como di el, Portugal achega un valioso experimento social sobre a regulamentación horaria advertíndonos de que non se pode xogar con estas cousas unha vez que a población está instalada nesa referencia horaria. Por que se cambia ahora estacionalmente? Bueno, pois pues, o ser humano necesita un equilibrio entre os períodos de luz e escuridade, non? Eso que se chama o ritmo circadiano. Nun país que está no Ecuador, pois pues, as diferenzas entre as horas de nacemento do día e de posto do día non cambian moito ao longo do ano. Estes diagramas que lles vou poñer a partir de agora expresan por un lado, aquí, por esta França, expresan a hora. ¿vale? E aquí ven que é de noite, e aquí, de momento, esta sería a hora de saída do sol. Isto sería o, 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 as horas de día, aquí pois, puñeríase o sol, e aquí seguiríamos para a noite. ¿vale? Empezamos de noite, e vamos por esta línea no tempo. ¿no? Noite, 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 aquí a mence, día, aquí estaría o mediodía, aquí o sol por, e aquí a noite. Está representando como son as horas de amencer é de sol por e do mediodía ao longo do ano xaneiro hasta decembro, vale? Entón, o ser humano que lle gostaría, o ser humano gostaría de ter sempre a mesma hora de saída do sol, a mesma hora de erguerse e a mesma hora de levantarse, a, hora, a mesma hora de, de, de que se apagara o sol, para que estuviera todo perfectamente sincronizado, circadianamente correcto. E isto ocorre, máis ou menos, nos países tropicais, nos países tropicais isto non ten moita variación. Entón, unha persoa que viva en Kenia, pois ve que a súa hora de amencer é máis ou menos constante e a súa hora de solpor é máis ou menos constante. Con cal ten un ritmo cercadiano, pois moi ben estabilizado. Ah, pero que ocurre? Que cando saímos da zona tropical, isto xa non é así. Isto xa non é así, senón que pasa como aquí. As horas de amencer non están quietas, amence tarde no inverno, porque o día máis curto, atardece pronto no inverno, porque os días son máis curtos, pero a medida que imos cara ao empeza a sair o sol antes, empeza a poñerse o sol máis tarde. A diferenza entre o día e a noite en suño, no que nos nos de suño, é de 6 horas 45 a prol do día sobre a noite. Só tres meses despois, no equinoccio de setembro, esa diferencia pasa a ser cero. E tres meses despois, no solsticio de decembro, de inverno, a diferenza entre noite e día é de seis horas, pero agora a prol da noite. É dicir, a diferenza entre a noite e o día cambia seis horas, seis horas e pico, cada tres meses, que é unha auténtica animalada. E entón, o ritmo circadiano ten que adaptarse a isto. E o ideal para nós sería levantar, o máis sano, o que din os que estudan o ritmo circadiano, e eu estou de acordo con eles, sería erguerse coa mencer, que é o máis natural. E isto que fan todas as sociedades antigas. Cando un estudia tribos indígenas e tal, ve que o seu momento de sincronización diaria é o amencer. Entón, se nos poséssemos nunha escala salvase, pura e incluso sana, nun país como o noso non teríamos o que ocorre en Kenia, teríamos o que ocorre en Galicia, que, que despertaríamos como os pasariños, como as gariñas, pero veríamos que o noso punto de, de, de solpor tería un abombamento, decir atardecería cada vez máis tarde, porque os días así, e empezaría a caer no inverno, teríamos moita luz no bran, para ter a nosa actividade, e menos luz no inverno. Que ocorre? Nos non somos como tribos indígenas. Unha sociedade coordinada necesita unha referencia dun reloxo xa non nos erguemos co sol, erguémonos con un reloxo que é o que nos di cando temos que ir para o traballo. E temos que ir a xoito, temos que entrar a xoito, o funcionario da xunta, ou temos que entrar na escola ás nove. E para nós xa non é a raya, xa non é a raya do sol, é a raya do, do reloxo. Entón, cando poñemos a raya do reloxo como referencia, e xa non temos a raya do sol, xa non temos este cadro, temos este cadro de aquí abaixo. O noso reloxo é este, vale? que é a nosa marca fixa para levantármonos todo ano. Sempre o mesmo número para nos levantar da cama. Sempre o mesmo número. Non queremos cambiar o número para levantarnos. Que ocorre? Que cando poñemos esa referencia fisa, veremos que o sol vai nos sair un pouco despois de erguernos ao millor, mentre estamos aquí, e vai nos sair moito antes de erguernos no bran Entón, agora sí que temos un desfase circadiano, porque o desfase circadiano vai non ser cada vez maior a medida que entremos no brán. Porque entra a nosa hora de reloxo, que lembremos sempre a mesma hora de entrada, eh, sempre a mesma hora de entrada, pois vai a cambiar. Entón, teremos un desfase no brán que habrá que corrixir. E como corriximos? De dúas maneiras. Como se facía antigamente no antigo comercio que había aí, por exemplo, 50 anos na Coruña? Tiñan un horario de brán e un horario de inverno. Non tiñan o fuso... Non, non, tiñan o, a, a, a horaria era a mesma Que facían eles? Cambiaban o horario da, da tenda A tenda tiña un horario de apertura Que era pois pues, de nove a tal Nunha época e de dez a tal Na outra época cambiaban eles os horarios De feito, unha anécdota moi curiosa É que nas cortes constituintes de Cádiz Nas cortes de, de 1810 Xa se ve como perfectamente As súas señorías Cando establecían o seu ritmo de traballo Que daquela había unha hora fixa pois establecían unha hora unha hora de setembro a marzo para entrar e outra hora que era máis cedo unha hora máis cedo entre abril e setembro que quera dicir con isto? que para arreglar isto ou ben cambiamos a nosa hora de reloxe de entrada é dicir, pois ponemos para entrar na no asunto pois entramos a 8 no inverno e entramos a 7 no bran ou facemos iso ou facemos iso ou ben facemos o que facemos nas sociedades civilizadas Que, que en vez de que a xente tiña que andar cambiando o seu horario de entrada do traballo, é dicir, en vez de que os funcionarios da xunta lle poñen un horario de empezar a xoito no inverno e empezar a sete no bran, o que facemos é dar un salto na nosa referencia horaria para que pase isto, para que agora, cambiemos a hora, como imos facer, e, por así dicir subamos este punto de referencia do sol, do sol cando nace para arriba. É dicir, estamos rellenando o bache, este que bache que hai, que é a diferenza entre o noso punto de levantarnos e o noso punto de saída do sol, que non é saudable, teríamos que telo homoseño, desta maneira, pois pues facémolo rellenando o bache, subindo unha hora aquí. Por que subimos unha hora? O ideal sería subir pois, uns minutinhos cada día, claro, porque o sol agora mesmo vai perdendo a, máis ou menos un minuto, minuto e medio polas mañáns. Bueno, pois teríamos que erguernos pois, o mellorose a mañán ergueríamos a 7.32, pasado a 7.34, o próximo día a 7.35, entón, habría que ter un horario oficial de entrada na en xunta, pois pues de que cambiara un minuto nas zonas do equinacio, no hosticio non, porque no hosticio está parecendo unha tan grande, e sería un follón ter unha hora de entrada oficial que cambiase de minuto en minuto. Como as horas das civilizacións avanzadas cambian, están por horas, estabilizadas por horas, o que hai que facer é cambiar unha hora de golpe e por iso se fai o cambio estacional de hora. Claro, esta é a situación para Santiago. Hai un matiz, como me estou quedando sin tempo, un matiz político que podemos comentar despois na pregunta, é que por unha cuestión política de adherirnos ao modelo irlandés e británico, establecemos un cambio casi no quinoazo de primavera, e o noso que debería estar, o cambio este que facemos ahora, que debería estar feito un mes antes, eh, facemos ahora en outubro Isto porque a Unión Europea cambiose de golpe para o modelo británico e irlandés por cuestión política meramente. Para nós non, para nós convidíanos isto. Eh? Facer o cambio estacional de hora do outono, susto despois, susto despois do equinoccio de, de, outono, como fixamos aquí no equinoccio de primavera, por simetría. Vale, isto podemos comentar despois. Non? deu un matiz que habería que facer se houvese algún cambio como que se está pensando agora mesmo na Unión Europea. Non? Sería este matiz. Vale? Pasar de aquí que estamos por culpa de que Europa se pegou a británicos e, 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 e irlandeses en vez de cambiar británicos e irlandeses para Europa, que Europa estaba aquí antes, así estaba Europa antes, así estaba o Reino Unido e, e, Irlanda, pois o que fixo Europa nos anos 70 foi pasar, oi, perdón, pasar de aquí, pasar de aquí a aquí, que foi un error, bueno, pero as razóns serían políticas, supone, non? Ben, este é un argumento pois da, da regulamentación eh, da nosos, dos nosos horarios, porque hai outro factor máis que ten que ver coa, co sol, non? e é que, como dicen antes, o, o Sol eh, cambia a súa relación coa planeta Terra, porque a Terra ten unha inclinación que vai cambiando, e a parte de que o Sol sai antes e se pon antes no bran, a verticalidade do Sol tamén cae bastante. E isto da insolación non é un tema baladí. E se alguén o quere ver dunha maneira gráfica, teño que decirles que se collemos como referencia Pontevedra, Kenia e Antártida, pois en Pontevedra cae o Sol máis a plomo que no centro de Kenia dos meses o ano no bran. E en Pontevedra cae o sol menos a plomo no que no bordo da Antártida catro meses ao ano. Entón, como non imos cambiar a nosa referencia solar? Claro que, claro que temos que cambiar. Vais a poñer aquí un vídeo de Youtube que creo que se está vendo ahora, se debería ver ahora, non sei se o ven, vale? É un vídeo cortesía tamén do profesor José María Martín Olayo da Universidade de Sevilla. E aquí representase como nos vai cambiando, como nos vai cambiando a orientación do sol, con respecto a, a terra ao longo do ano. Entón, cando estamos en decembro, cando estamos no solsticio de, no solsticio de inverno, a terra está así tumbada. Greenwich ven por aquí. Isto de Greenwich. Pero a terra está así tumbada. E como poden ver, dá o sol moito máis na parte da baixo que na parte da arriba. De feito, a cantidad de sol que cae aquí, nesta parte de arriba, que é cerca de París, vale é como un 40%. Mentes que a Antártida que está aquí, aquí está a Antártida, vale? nos bordes da Antártida, pois cae un 70% de insolación solar, máis ou menos. É dicir, cae máis o sol aquí, eh? máis que o sol que aquí, que aquí. E a diferencia é moi importante, non é solamente, xa lle digo, xa lle digo, no que é a amplitude do día, é na propia cantidade de sol que temos. Vale? Fíxense que a inclinación é moita, son 23,5 graus de inclinación, Pero é que agora, se lle seguimos dando a, a, a Terra na súa evolución ao longo do, do tempo, verán que a Terra se vai compoñendo, se vai compoñendo, vai se poñendo de dereita, isto, bueno, na súa rotación, aquí ven, como van, ven como vai xerando a Terra aquí, vale? E como ven, cando vemos por aquí, empeza a tumbar, empeza a tumbar cara o Sol, a parte do norte. E cando chegamos ao momento do solsticio de Bran, que é pois, o 21 de xuño, máis ou menos, ven que che cambiou bastante o chollo. Porque agora ven que nesta raya que como ven pasa por, por a parte da baixo de Suiza, a insolación é do 92%. E Kenia que está por aquí Kenia que está por aquí ten esa insolación. É dicir, está caendo sol tan a pelo, pois o mellor en, en, en Zúrig ou en, en Basilea está caendo o mesmo sol que cae en Kenia. E dentro logo en Pontevedra cae moito máis sol que nos sitios de por aquí como poden ver. E isto vai a ocorrer durante bastantes meses o ano. Ocorre durante dos meses o ano que temos máis sol en Pontevedra que en Kenia, que aquí está Kenia, vale? Kenia pasa pasa de Ecuador xusto polo medio, Nairobi, que é a capital, está solamente un grau por, por debaixo do de Ecuador, vale? e isto é maior canto máis vamos abaixo en España. En, en Sevilla, por exemplo, Madrid-Sevilla, durante tres meses, teñen máis sol que no centro de Kenia, porque o sol cae máis a plomo. E durante tres meses, que cando estamos no inverno, eh, estaría aquí, vou poñer aquí cando estamos aquí antes, vale, cando estamos no inverno, e ao revés, calles máis a plomo na Antártida que aquí. Entón, outro argumento máis a prol do cambio estacional, agora, por suposto, por que non podemos ter o mesmo fuso, ou por que non podemos ter a mesma hora eh, no branco que no inverno? Porque a situación do inverno é moi diferente do branco. Pretender ter O mesmo, a mesma hora no inverno, no inverno que no bran sería como pretender ir de bermudas no inverno ou co abrigo no bran E, de feito, voulle dicir máis para acotarse a este tema do que é a altura do sol. Se tirésemos o horario de inverno, non? porque agora está a duda de se quedamos co horario de inverno todo ano ou quedamos co horario de bran todo ano. Bueno, pois unha das cousas que máis a xente anda aparecendo por aí, quedemos co horario de inverno todo ano. Pois se quedamos co horario de inverno todo ano, Aquel bache que ollas poñía antes manifestaríase con total crudeza no Brán. E de feito, se quedásemos corario de inverno todo o ano, a principios do Brán, ás 8:30 da mañá, eh, o sol estaría máis alto no horizonte que en calquera momento do día de calquera día de decembro en calquera parte da península. Repito, ás 8:30 da mañá, en calquera punto da península Ibérica, teríamos máis golpe de sol que no momento máis esplendoroso de calquera día de decembro. oita e media. Pensen vostedes, pois, noutra fase do día, e pensen vostedes, xa non pensen en Galicia, pensen en España en xeral, no que a España dá metade para baixo, que sería, por exemplo, Sevilla, Andalucía, Madrid, cerven directamente. Entón, o noso horario de bran e de inverno ten perfectamente corrixido isto, porque o que fai é asustar o noso punto de salida do sol, porque cando nos ergamos, teníamos un sol relativamente baixo para facer a nosa actividade laboral. Isto, claro, eh, hai, varias, hai, ideas para todo. Por exemplo, en, Valencia, pois pues, pediron hasta en varias ocasións dúas veces quedar co horario de verán todo ano. De feito, un, amigo meu, que é catedrático de astronomía da Universidade de Valencia, compareceu eh, ante as Cortes Valencianas por este mesmo tema, eh, donde pues, destacou estas animaladas que se propoñen a veces para certas cousas. Bueno, creo que me ceñín bastante ben o tempo, non sei que me corrisan en caso contrario, porque aquí remata a miña intervención, así que moitas grazas. Moitas gracias, Jorge. Alderime la... o tempo, creo, non? Sí, sí, moi ben todo. Sí. <laughs> eh, muchas gracias por la conferencia moi muy, muy didáctica e a ver, sigo animando, hai alguna pregunta e resposta, pero animo a las participantes a que sigan que sigan añadiendo preguntas. Eh, aquí hai unha pregunta que te voy a trasladar, é de Héctor Rodríguez, que dice, hola Jorge, estás partindo da premisa de que a sociedade galega está perfectamente amoldada a súa escala horaria actual. Teño dúbidas a ese respecto. Usaxes exemplos de saída do traballo e posta do sol, pero quizáis sería apropiado reflexionar sobre o inicio de actividades diarias, como son a la xornada laboral, colexios, etc. Nin en Francia, nin en Alemania, nin en Polonia, nin etc. Dice, eh, empezan de noite, e nos si durante uns meses. A ver. En Alemania e en, Fran en, en Polonia empezan de noite moitas veces, entre outras cousas, porque para eles esa asimetría entre noite e día é maior que para nós. Nós temos unha amplitude solar mínima de nove horas. Canto máis arriba imos en Europa, e aí está o risco de comparar con Europa, con latitude, peor é. De feito, cando empezas a chegar á zona de Polonia, por exemplo, e te metes á Escandinavia, teñen un gran conflito, porque teñen tan pouco día, teñen a mellor tres horas de día, que non só entran de noite, e que entran de noite, saen de noite. Porque non xe cabe a xornada laboral no oco de día que teñen. É que por riba do paralelo creo que a 50 sai unha, unha, unha dificultade inherente, que é que a duración da xornada laboral é máis ampla que o día que teñen. É dicir, o día solar que teñen é máis cativo que a xornada laboral. Polo tanto, a partir de certa latitude de Europa para arriba, creo que é de París para arriba, xa non hai remedio. É que entran de noite e saen de noite ou teñen que lixir entre entrar de noite e sair de día ou ao revés afortunados somos os galegos que temos esa circunstancia. E, pois, bueno, respondendo a primeira parte da pregunta, se alguén entende que os galegos, que os galegos somos gilipollas, pois, vale, pero que os galegos somos bastante listos e, despois de moito tempo, de estar con esta escala de tempos, aprendemos, como aprende toda a sociedade mundial, e puxen as gráficas de como é a nosa sincronía, aprenden a ubicar o seu momento de activación no día. De feito, nunha xornada que organizei no Consello da Cultura Galega, un investigador da CSIC, do CSIC poñía unha especie como de comparación de autonomías e nesa observabase un certo gradente o gradente é unha, unha especie como de variación dentro do mesmo país dentro da mesma referencia porque, claro, España entre Menorca e Galicia pois hai como 12 graos e sai o sol como casi unha hora antes en Menorca como en Galicia e víase como a sociedade que non é parva en absoluto os baleares van un chisquiño máis diante dos galegos e os galegos van un chisquiño máis tarde. Por que? Porque os galegos aprenderon a buscar o seu punto de equilibrio e os mallorquins aprenderon, os baleares aprenderon a ubicar o seu punto. Entón, fixádevos ata que punto as sociedades son listas que mesmo dentro, dentro do mesmo país hai esa pequena variación, adaptación autonómica de xeito que os mallorquins van un pouco antes dentro da mesma escala, as súas escalas que decían antes as sociais, van un pouco antes que os galegos. Vale? Entón, non temos ese problema. Vale, moi bien eh, Aquí hai unha pregunta de Marcos Vila Aguiar Quizá alguna cosa Ya lo dijiste, pero por si acaso Quedes sí. clarificar Dice, queda clara a necesidade do cambio horario Como contramesura fronte a variación Do eixo de rotación da terra Correcto. O problema que presenta este cambio Para a maioría de cidadáns É precisamente o asunto fundamental Sobre o que xira a ponencia Que é a modificación brusca das nor nosas marcas Correcto. Sendo así, considerouse algunha vez a posibilidade de, de implementar unha corrección progresiva da hora? Sí, moi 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 boa pregunta, moi moi boa pregunta, non? Bueno, porque ademais está metendo o dedo na chaga no asunto principal. O cambio estacional de hora, eh, que é ese relleno do bache que eu comentaba antes, ten é un cambio brusco. Entón, nestes días do cambio hai un problema, que hai pois unha revolución na casa o que ten nenos pequenos, pois pues, a mellor nenos é un cambio de golpe. E iso, pois bueno, hai xente que di que hai efectos que duran uns días, de feito hai estudos abundantes que che din como son as distorsións que ten a xente, no seu ritmo de sono, bueno, iso está máis ou menos acoutado nos informes que hai da Unión Europea, dura uns poucos días nos peores casos. É o equivalente que teríamos a ir nunha viaxe de avión da Coruña a Barcelona. En calcara caso, eu, por suposto, hai unha distorsión neses días, pero facemos ese cambio eses días para despois estarmos ben durante meses. O sea, a Terra non leímos poñer dereita si que si quitamos o cambio estacional de hora. A Terra vai seguir a súa bola. A Terra seguirá torcida. E iso non o vamos a arranxar. A Terra é así. A Terra cambia a súa orientación ao Sol respecto ao, ao longo do ano. Iso non ten solución. Entón temos que arreglalo dunha maneira ou doutra. Ou ben nos fastillamos ese, esa, esa hora nese momento, ou ben nos estropeamos o resto de meses. A pregunta que facía este ointe que é moi acertada é se se valorou facelo a pequenas doses. Si, sí, valorouse facer de 20 20 20. Xente que o pensou. Pero de feito o ideal sería facelo como dixen antes, ir co sol un minutinho cada día. Que pasa que os horarios das persoas non son de 7 e 20 a 14:10. Os horarios das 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 cidades, das persoas da sociedade moderna é a 7, as 8, as 9, van de hora en hora digamos, a unidade laboral é a hora, non é o 20 minutos. Se a unidade laboral para a nosa cabeza fosen os 20 minutos, poderíamos facer unha transición 20-20-20, claro. Pero, eh, como a sociedade funciona por horas enteiras, nas súas referencias temos que dar ese golpe dunha hora. O de 20-20-20, o vosente que o analizou, eh, non funcionaría, porque sería algo que o propio sistema non absorbería. Moi boa pregunta, por certo. Eh? Moi boa pregunta. Sí. Eh, Carlos Herranz, Dice, o pregunta, ¿en qué situación está la posible reforma legal en el Parlamento Europeo en este momento? ¿Y cuál es la postura del gobierno de España, si es que la tiene? Bueno, de nada agradecer a Carlos Herranz... que bueno, miembro del Colegio Oficial de Físicos de España. Eh, muchas gracias, Carlos, por, por estar ahí. Eh, bueno, la no lo sé. Eh, este problema empezó por Finlandia. Eh, como he dicho antes. Eh, esta variación, esta, esta oscilación entre el día y la noche es más acusada cuanto más te vas al norte. Entonces, si para, para un madrileño esa diferencia entre día y noche es de seis horas en el solsticio de verano y de seis horas al revés en el solsticio de invierno, en el medio de Finlandia esa diferencia es de 24 horas. Cuando están cerca del equinoccio, en el medio de Finlandia, donde está, por ejemplo, Robaniemi, que es donde está la casa de Papá Noel, un destino turístico muy importante eh, en Finlandia, pues eso ya te digo, 24 horas de día a 24 horas de noche. Entonces, la diferencia es tan brutal en el equinoccio. La amplitud del día les puede cambiar hasta una hora en tres días, es decir, lo que engorda y baja la luz solar, en el momento de equinoccio, que es cuando vas más rápido, puede cambiar una hora en tres días ¿eh? y en una semana en muchas franjas del año. Entonces, es tan salvaje el cambio que para ellos el bache ese, ese bache que yo ponía antes, no, ese bache en las horas de salida del sol, es tan brutal, no es un bache, es un socavón, ¿no? porque directamente antes ponía la gráfica que hacía una especie como de curva sinuosa, pero es que para esos países hace una, un pozo, ¿no? hace directamente un pozo, y ese pozo no lo rellenas con una hora, con lo cual a los finlandeses les da igual el cambio estacional de hora, porque no les arregla nada. Entonces no es sorprendente que fuesen los finlandeses los que incoaron este proceso en la Unión Europea, porque a ellos les da igual. ¿Cuál fue el error de la Unión Europea, de la Comisión Europea, perdón? Tomar el caso finlandés como algo general, y ahora, por culpa de los finlandeses, están dando la revolución a todos los, los europeos. La Comisión Europea cometió un gran error, de hecho, hay un dictamen del Comité Económico y Social Europeo que le da muchísima caña a esa celeridad del señor Juncker. Eh, dice que ese, ese tema se ha abordado con límites importantes de método. Se dice que es. Eh, que en el caso de que la evaluación de impacto fuese mala, la vuelta atrás sería muy preocupante. Dice que se ha hecho de manera urgente y desordenada y se aprobó en la Comisión Europea. El Parlamento Europeo, antes de disolverse, hizo una votación también muy polémica, también la aprobó. Pero ahora falta el, la reunión de los jefes de Estado y de Gobierno, que serían los que tendrían que aprobarlo. Ese es el último paso que falta. Yo espero que entren en, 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 en puntos de lógica. Porque hay jefes de Estado que se oponen. Por ejemplo, como he dicho, Antonio Costa, el primer ministro portugués, se opone con uñas y dientes. Hay otros países que se oponen. Hay países que ni Funifa, en la Comisión Española, el comité, argumentamos que no estaba claro el asunto, porque había una parte de la Comisión enfrentada a otra parte de la Comisión. Entonces, en España no se mojó en ningún sentido. Yo espero que haya gobiernos que sí se mojen, como por ejemplo el portugués, que lo tiene claro y eso. Ayude a entrar un poco en razón. Entonces, ¿en qué estado está? Estamos a la espera de lo que decidan los jefes de Estado y Gobierno. La Comisión Europea se pronunció, el Parlamento de Oreu se pronunció. Ahora falta que los Estados lo hagan. Y yo espero que ahí se detenga esta locura. Entonces, esto eh, va, va a retrasarse más de lo que, lo que se decía hace un año, que, decía, que se decía que en el 2021. Eh, eso es la propaganda ¿no? que se había hecho que en el 2021. A lo mejor ya no había cambio horario y todo eso. Eso ya quedó un sí. poco. Parado. No, bueno, está, porque Comisión Europea dijo eso, Parlamento Europeo dijo eso. Lo que ocurre es que tendrán que ver los gobiernos europeos qué hacen, porque claro, con esta pandemia eh, a lo mejor piensan que no es tiempo de andar dando vueltas a la, a la sardina. Eh, yo espero que no lo cambien. ¿no? Y espero que cuando reflexionen esto de manera pausada y no ahora en esta locura, que alguien ponga encima de la mesa. Cosas como las que yo he dicho. Eh, porque si no, es que nos vamos a meter en un problema. Yo no sé qué harán, porque claro, evidentemente el problema es más complejo. Supongamos que la Unión Europea acepta eliminar el cambio estacional de ahora. Entonces, ¿con cuál nos quedamos? ¿Con la de verano, con la de verano o con la de invierno? ¿Qué pasa si Bélgica se queda con una y Holanda se queda con otra? ¿Qué pasa si Alemania se quedaría eh, el.? el, el el mapa europeo fragmentado en cuadritos, que eso sí que sería un caos enorme, ¿no? eso sí que sería un caos, ¿no? entonces a lo mejor pues si quieren eliminarla tendrían que ponerse de acuerdo. Primero si hay que eliminarla y después con cuál nos quedamos, porque como cada uno haga los, lo que quiera, tendrá uno UTC más uno, otro UTC más dos y ya sería un salto que sería un auténtico caos. ¿no? Entonces espero que piensen eso. De hecho, el Comité Económico y Social Europeo que tengo aquí además el texto advierte de los gravísimos problemas que habría para la coordinación europea. Hacer eso a lo loco, como quería hacer el señor Juncker, que fue un auténtico eh, demente, de, de vamos, un auténtico gamberro, la manera en la cual trató este tema. ¿no? Muy bien, Jorge. Oye, por curiosidad, note, eh, no veo aquí así muchas más preguntas y para trasladarte. Entonces, simplemente te voy a preguntar: ¿Cuándo, cuándo, cuándo empezamos en España con el cambio, con el cambio estacional? Eh, se empezó con el cambio estacional cuando fue la crisis del petróleo, en los años 70. ¿Y antes eh, cuál tenía? Antes teníamos el UTC más uno, creo. Ahora mismo creo que era el UTC más uno, creo, aunque no estoy seguro. Yo diría... Sí, el UTC más uno. Teníamos el UTC más uno. En, el, en la, claro, hay una deriva de esto que no la comenté y es que claro, al afinar el, el, el periodo de actividad humana al sol, pues claro, hay el famoso tema del ahorro energético, ¿vale? Eh... Ese ahorro energético, que bueno, hay por ahí valores que se sueltan de vez en cuando, que es un motor marginal, pero claro, es que, es que eso no está bien hecho. Eh, eso es un cálculo que ha hecho el Instituto de Diversificación de Ahorro y Energía, el IDAE, y yo conocí a la persona que hizo ese cálculo original y a la persona que lo está haciendo, y me dijo que eso era un número que yo se había soltado así un poco tal, y que vamos, que la gente empezó a tomarlo como serio. Y es un cálculo, pero súper aproximado, ¿no? que evidentemente pues no es un cálculo muy real. Lo que pasa es que la gente se quedó con ese número y es el número que oiremos en los telediarios estos días, ¿no? que hay un ahorro del 1,3. Eso es un cálculo absolutamente eh, eh, quimérico, ¿no? porque la realidad del país es mucho más compleja y la cuenta idónea sería ponernos en el solsticio de verano y de repente apagarnos una hora el sol hacer el cambio estacional de estacionador y ver cómo es el consumo energético de este país ahí y después volvernos a poner en el mismo horario y comparar uno con el otro. Ese experimento no se puede hacer, pero si lo hiciésemos veríamos que hay bastante diferencia. De hecho, supongo que a nadie se le escapa que a las 7 de la tarde hay mucha más gente levantada que a las 7 de la mañana. Si vemos las curvas de activación, vemos que a las 7 de la tarde está todo el país levantado y a las 7 de la mañana... Hay una parte del país que está levantada, pero hay otra parte del país muy amplia que aún no está levantada, por si alguien tiene alguna duda sobre esto, vamos. Pues, entonces es mejor que a las 7 de la tarde tengan el foquito alumbrando más que a las 7 de la mañana, porque hay más gente activa a las 6 y a las 7 de la tarde que a las 6 y a las 7 de la mañana. Yo comprendo que hay gente que madruga mucho. Vale, o sé sea, lo que hay. Pero hay gente que madruga mucho y le costaría tener el sol saliendo a las 6 de la mañana. Tengo un amigo que es aquí Oboa de la Radio Galega que se levanta a las 3 de la mañana. Y discutimos moito sobre isto, pero claro, quiquiño, para poñeche soas 3 da mañá, habría que facer moito cambio e perseodicaríamos a moita xente para axudar solamente a uns poucos, non? Entonces temos que ter claro, eh, que frase de poboación está activa en cada momento do día. Entón, a mellor unha persoa que se levanta ás 6 da mañán maldice esa noite, pero ás 6 da mañán ten que pensar que hai xente, xente activa, pero moita xente ainda inactiva. E ás 6 da tarde hai moita xente activa, Casi toda a xente está activa. Entón temos que ter eso en la cabeza para pensar nesse balance entre día e noite. Sí, pues eso, eso está bien porque precisamente te adelantaste un pouco a la pregunta que te iba a hacer porque hay mucha gente cuando se discute sobre este tema y dicen, claro, el cambio estacional es muy necesario para el ahorro energético. Yo eso nunca lo entendí también un No, bueno, tipo. sí, no, pero así porque se te digo, cuando cambias, recentras ese foco, ¿no? no período de máxima de más actividad humana. Entonces, si te máis mais senti vivindo ás 9, hai máis xente activa nesa tal que ás 6 da mañá. É do que faz recentar recentrar a, a, o sol para que en vez de alumbrar ás seis da mañá pois te ás nove da noite. Se non, se non corresísemos o cambio estacional de hora, senón non que fixésemos, se mantivésemos o horario de, de inverno todo o ano, pois no Brán, en Cataluña, amencería como ás cinco da mañá ou antes das cinco da mañá. Isto temos que ter en plano O sea, eh, pois vamos a ver aquí en Galicia sete. si, sí, estaría amencendo pois, posiblemente antes das cinco da mañá, por aí, en Cataluña, en, en, en Baleares eh, non, non, teño aquí o dato agora mesmo, pero vamos, sería unha hora de saída do sol como medio aberrante se mantivésemos o horario de inverno todo todo ano. E se mantivésemos o horario de verano todo ano, en Pontevedra sería de noite, pois casi as 10 da, da mañán. Tampouco pode ser, non? porque en Pontevedra a, a, de 9 a 10 da mañán hai unha gran cantidad de xente activa. Entón, se non facemos agora o cambio que temos agora do verano para inverno, se non o facemos, recordemos como oscila a gráfica, nos pues atoparíamos que en Pontevedra o 20 de decembro as 10 menos 5 sería de noite, prácticamente. E non pode ser que as 10 da, da mañáa sexa de noite en Pontevedra. e a inversa. Se quedamos co horario de inverno todo ano, en Cataluña estaría vencendo pois non me acordo, tería que ver os datos, pero como as 5 da mañáa ou algo así. E, e durante varios meses antes das 6 da mañáa estaría xeindo só como 3 meses ou 4 meses antes das 6 da es casi seguro. Entón vemos que, claro, que como isto cambia tanto, teríamos as situacións extremas que non, que non se sosteñen. Nin ter o inverno, a horario de inverno todo o ano, nin ter o horario de branco todo ano. Eh, vamos a ver, aquí aparecía outra pregunta que dice María José Pérez Mariño dice, moi clariño e moitas gracias pero que te parece un cursiño de física para as historias políticos? Bueno, eh, a, o goberno de España nomeou esa comisión eh, que estaba ademais vinculada á Secretaría de Estado de Igualdad. Isto ben porque, bueno, houve un debate que se coou cando fora da, o da racionalización dos, dos horarios laborais que non ten nada que ver con isto. Pero houve xente que mesturou aí, xente desta asociación que, mi, que mencionei antes, entón quedou o tema aí ancorado no que é o Ministerio de Igualdad. No? Entón, depende da de Secretaría de Estado. No? Eu, digamos, traballaba coa Secretaría de Estado daquela. Eh... Entón, claro, cando falas disto, pois ves o que pasa. É moi necesario que di a señora Pérez Mariño, non? Ese curso é moi necesario porque a veces descobres que están razoando dunha maneira que, que, que claro, que, que... eu entendo que é moi complicado, a mellor... Todo mundo sabe que a terra é redonda, non? Eu, a veces, nos medios... Digo que moitos dos, razonamentos son como se fora a terra plana, non? son argumentos, é un, é un, digamos, un, un titular moi claro, evidentemente, todo mundo ten claro que a terra é redonda, Pero, ainda que a xente ten moi claro que a terra é redonda, ao mellor non comprende como se comporta esa terra no que son as rayas do día e da noite. Porque as rayas do día e da noite nunha terra redonda que se move a súa oscilación, pois pues, levan a bastante engano. Non? E sobre todo isto de ter unha hora fixa, non? que para nós a hora é algo fixo, non? a hora é o tempo é inmutable. Que non... Si que temos claro que pode haber diferencias de escalas de, de, tempo, de, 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 de longitude, sabemos que hai diferencias de, temperatura, por eso empecé de esa maneira ou sea clase, pero o tempo parece nos que é inmutable, que a súa medida é fixa, que non se pode cambiar, e iso é o que confunde moito a personal. Eu beso día tras día, levo moitos anos nesta guerra, entreme moita xente polos medios, con argumentos, que ves que sempre é o mesmo argumento, non? E, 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 e peleas contra contra un muro, e, bueno, pois a sociedade intenta explicarlo desta maneira, pero, claro, o peor son que os políticos, que son os que deciden, Que a veces deciden sentir las ideas claras. ¿no? Mientras vayan montando comisiones, pues inda bueno, porque los comisiones vaya a haber gente como a mí que le vaya a decir esto. Pero cuando a veces nos fan o fan sin, sin mirar, pues pasa que pasa. Muy bien, Jorge, pues espero que, que tu voz se oiga y te hagan caso en España, en el Parlamento Europeo. Mm. <laughs> y, y nada, vamos a dar por, re, por rematada esta, esta conferencia. Le doy las gracias a todos los participantes por, las, por la participación. A, María José, a, perdona, a Ana María Mejías también por la presencia en este acto. Y, y nada, pues es un placer, Jorge. Va a quedar grabado, ¿no? Creo que queda grabado. Si queda grabado, no te preocupes, sí. Claro, sí... Es ir a una página de deputación, supongo, en la Real Academia. En la Academia se colgará, sí, enseguida. Mira, a ver, ya como estamos en, en tiempo, ya, ya entró otra pregunta, pues te, lo voy, te la voy a para... Te la voy a trasladar. Dice bueno, Ana balina Pérez. Buenas tardes y gracias por, las, eh, por la exposición. Llevo viviendo en Galicia 20 años y acabo de entender que es, que es por las marcas que no me adapto al horario. Y ya que, mis marcas siguen siendo las de, ya que mis marcas siguen siendo las de Suiza. Y eso no lo corrijo ni con usos horarios ni cambio de hora. Un saludo y gracias. Claro, esta persona. como dicen, hai unha, unha especie como de fronteira máxica na latitude, non? Que pasado certo paralelo, que está aí na parte da Ría da Francia, a xornada laboral é máis alta, a duración da xornada laboral é máis grande que o cachiño de día que hai. E isto, claro, obriga a uns equilibrios durísimos, non? É, é unha dinámica social moi, moi, moi particular, claro. E claro, se tiveste esa dinámica e ves para aquí, pois encontraste que tes máis luz, máis homoxenia, non? nos podemos nos de que a diferencia entre o inverno e o verán é moi ampla, pero vai tipo a Suiza, ou vai pa a Polonia, ou vai pa pa a Dinamarca. Entón, claro, esa xente ten que adecuarse a unhas situacións moi extremas. Non? Pensemos un escandinavo, que de repente, ás dúas e media, se lle poña o sol. E, e que a mellor lle sei o sol ás 11 E se lle puso ás dúas. Iso é tremendo, non? E incluso non é moi saudable. E despois no branco, que teñan día todo día. Claro, que sean as 3 da mañan e que sea día, e ¿no? que sean as, as 6 da mañan e sea día. E, eso son, son cosas moi moi complicadas. Entón, a xente que vive en Escandinavia ten unha maneira de vivir, digamos, unha relación dico, circadiana co sol, que é moi distinta da nosa. Pero que o problema é de deles, non é noso. Nos temos unha situación máis saudable que a que teñen eles. Porque temos máis homosanidade dentro do que cabe. ¿vale? Entón, claro, esas personas se veñen vivir pa aquí, pois están afeitas a un ritmo moito máis espartano, porque deben aproveitar nese inverno dunha maneira brutal eses cachiños de aí de día que teñen, non? E teñen que decidir, entre outras cosas, se si entran moi de noite para sair con algo de día ou ao revés. Unha cosa que se observa, e con isto se acabo, é que as sociedades prefiren sair do traballo con luz. E prefiren ter o seu tempo de lecer, o seu tempo de ocio, prefiren o ter pola tarde. Ninguén quere sair de copas pola mañan. A xente quere sair de copas ás seis da tarde, ás sete, quer ir de viños ás sete. A xente non quere ir de viños ás oito da mañán. A xente non quere ir ao parque cos fillos ás oito da mañán. A xente quer ir ao parque, ao parque cos fillos ás seis da tarde, ás sete da tarde. E se ten que sacrificar un pouco o punto de entrada, faino, pa que lle quede unha rayola de sol pola tarde cando ten o seu momento de lecer pa familia. Eso nós os socos a todo o mundo. E nós podemos facelo. Os socos teñen o máis complicado. Muy bien, muchas gracias. Bueno, ahora sí que doy por rematada la charla. Si a alguno le, se le ocurre, a algún participante, alguna pregunta, la podéis siempre le podéis mandar un correo electrónico a Jorge, jorge.mira.usc.es, que supongo que estará encantado de, de contestar. No va a ser esta semana, que tengo otros, no, bueno. otros labores, pero vamos, responderé en algún momento. Pues muchas gracias y emplazo a los participantes que estén interesados a la próxima conferencia dentro del ciclo que sería el 5 de noviembre y que trata sobre la inteligencia artificial. Bueno, muchas gracias a todos y un saludo. Muchas gracias.